Hola, son Esther Estévez, a do digo cho eu, e non son filóloga, nin lingüista, nin profesora. Non, aclaro eu, porque hai xente que pensa realmente que sí, que ademais eu sei no todo sobre a lingua, eu estou facendo a miña vida, sempre me veñen a facer dúbidas, entón, pois, que quede isto claro, así que volvo a empezar. Hola, son Esther Estévez, a do digo cho eu, son xornalista. Polo tanto, eu hoxe vou falar, vou facer máis ben unha valoración sobre a lingua, sobre o uso da lingua, sobre a normalización lingüística, sobre como facer un pouco, a facer atractivo a aprender galego. Bueno, pa que non sepa o que eu digo cho eu, explico nun minutinho. Eu digo cho eu, naceu nas redes sociais da CRTVG o 1 de xaneiro deste 2020, co obxectivo de que en vídeos moi breves se explicaran erros comuns do galego. O equipo está formado, bueno, eu preséntoo, está Carlos Amado, que é o cerebro do digo cho eu, porque é o que o discurriu, e logo tamén temos a Rocío Pérez, que é a nosa lingüista, ela sí que é lingüista, así que en todo caso as dúbidas para ela. Quero falar do galego estándar, pero antes de meterme nese tema, vou falar un poquinho dos trazos dialectais, que non debería ter que aclarar isto, pero vou non facer porque sempre se escoita de todo. A min os trazos dialectais pareceme algo maravilloso, unha riqueza grandísima que temos en Galicia, e polo tanto eu nunca vou dicir, non digo cho eu, nin fora do digo cho eu, non digas gracias, inda que eu non teña geada nin seseo, pero teño outros trazos, creo que hai que tirar por ele sempre, entón nunca vou dicir eso, e se o digo, mataime. A min pásame unha cousa, que é que desde que estou co digo cho eu, para dar exemplo un pouco de que eu son a que ensina o galego normativo, pois, cando estou fora da tele, ou na tele pero fora de cámara, pois sempre, cando vexo que digo algo que non é totalmente normativo, bueno, que hoxe é aquí seguramente que este metendo moita zoca, pero bueno, cando vexo que digo algo que non é normativo, intento corrixirme, pa, bueno, pois eu tamén estou aprendendo, non? E ademais, pois, para dar exemplo. Entón, corrixome, eso intento pulir un pouquiño día a día o meu galego, pero tamén pasa o contrario, que tamén me corrixo cando vexo que algo que digo pode deixar nun segundo plano os meus trazos dialectais. O sea, eu moitísimas veces últimamente pásame que digo ti é o teu irmán, e de repente penso tú é o teu irmán, o sea, non, como vou dicir eso? Entón, pois que teño como o cerebro un pouco dividido, porque sempre estou corrixíndome por unha parte e pola outra, pero que creo que debe quedar claro que unha cousa non tapa a outra. E dito isto, imos co fuerte, imos co galego estándar. Non digas fuerte, di forte. Quixenlle chamar, vou volver un poquinho aquí, quixenlle chamar a esta charla así, e falarei como eu queira, porque é un comentario que nos chega moitísimo desde que comezamos co digo cho eu a través das redes sociais. Bueno, aínda que recibimos ben calquera crítica, porque queremos que nos digan o bollo ou o malo, a min isto créame un pouco de molestia. Por unha parte, porque eu creo que a xente pensa que eu vou ir á casa dunha persona a dicirle cunha pistola, podes falar ben, por favor. Creo que hai aí ese ton agresivo, que en realidade non, o sea, nós estamos dando un consello, se o queres coller, collo, e se non o queres coller, non o collas, pero nós estamos te dicindo como podes mellorar. Por outra parte, creo que ten unha connotación de que é un trazo dialectal, que eu non vou cambiar isto porque así é como dicimos nós. Creo que non podemos confundir trazos con palabras que, poñas como te poñas, non son galegas. Entón, quería deixar isto claro, ademais que sí, que cada un fale como queira, pero que non se excuse con isto, e que non pense tampouco que vou ir eso cunha pistola á casa da xente a dicirlle fala así. O galego, como todas as linguas,
temos dicionarios, temos estudos sobre galego, nós neste caso sempre estamos consultando a Real Academia Galega, podemos estar máis ou menos de acordo, todo o mundo en xeral, cas decisións da Real Academia Galega, o sea, hai xente que pensará, pois, non me parece ben que se inclúa esta palabra, ou creo que debería estar esta palabra tamén incluída, pero bueno, é o que temos, e creo que igual que deberíamos estar contentos por ter estes trazos dialectais dos que vos falaba antes, tamén deberíamos estar contentos por ter estudos sobre a nosa lingua, que a nosa lingua está recollida en dicionarios, que podamos consultar palabras, e non só consultar, senón que os dicionarios podan conservar palabras que igual, por interferencias con outros idiomas, pois, que co paso do tempo se vayan perdendo. E ademais, creo que é necesario unificar a lingua para certos rexistros. Creo que é necesario, incluso, por exemplo, para alguén que aprende de cero unha lingua, porque nós, cando aprendemos de cero unha lingua, estamos aprendendo algo, pero logo vamos a diferentes países onde se fala esa lingua e vemos que é totalmente diferente. Entón, se unificamos o galego, será moito máis fácil para unha persona que vai aprender polo libro, aprender de cero o galego. Como eu estou metida no proxecto do Digo Choeu, quería falar un pouco desde a miña perspectiva como creo eu, que haberá máis formas, pero como creo eu que pode facer, como se pode facer atractivo aprender ou mellorar o galego. Vou tamén falar de o que iba a ser o Digo Choeu e o que é. En esencia, segue sendo o mismo, o que dixen, que naceu o 1 de xaneiro co propósito de facer vídeos en menos dun minuto para mellorar o galego. Sí, a esencia sigue estando, pero non ten nada que ver o Digo Choeu do 1 de xaneiro xa non co de hoxe, sino co de 1 de febreiro, porque fomos incorporando moitísimas cousas para fuxir dos libros de texto, do ton académico, e ser máis cercanos, meterlle un pouco de humor, ainda que haxa xente que non lle faga gracia, pero bueno, que sexa ameno. Seguimos por esta liña porque, ademais dos comentarios que recibimos nas redes sociais, visitamos o meu instituto primeiro, fun a falar como exalumna, a falar do proxecto, e logo fomos a un colexio en Mos, e a verdade é que foi espectacular, porque a partir de aí vimos que era esa liña que debíamos seguir, de meterlle pois, ese ton humorístico, ese ton divertido, porque os nenos, de verdad, cando entramos pola porta, é como se vían a Jesucristo en persona. A mí o que me chamaba a atención é que berraban por querer aprender galego, que é unha miña vida, o sea, desde cando aprender galego ou cualquier outra cousa, aprender cualquier outra cousa é divertido. Entón, eu dixen, jolín, pois algo está funcionando. De feito, eses nenos facían vídeos en clase, os seus propios Digo Choeu, e logo, co tema da cuarentena, moitos outros colexios empezaron a facer o mesmo, empezaron a mandar de tareas de casa facer Digo Choeu casero, bueno, fixéronlo chegar, parecenos maravilloso que se use como material, a ver, non para dar unha clase entera de lingua galega, pero un pouco de apoio para as clases de lingua galega, pois parecenos maravilloso que se empregue como material. Entón, eu dixen, que é o que fai que eles, que se puxeran tan loucos por vernos ali, por ver o Digo Choeu, por querer facer o Digo Choeu, por pensar que falar galego era divertido. Entón, eu saquei tres factores. Pode haber máis, pero para mí os máis importantes son estes. A medida que os vaya dicindo, vou vos ir enseñando cartas que me deron os nenos do colexio de Mos ese día para ilustrarlo un pouquinho. O primeiro factor é que temos que facer chamadas de atención. A nosa chamada de atención por excelencia é o non digas. Para min é algo bueno, que é moi moi rompedor, porque que lle digas a unha persona, xa non solo empezar a ver o vídeo, senón xa no propio título do vídeo, é que che xera aí un sentimento de pero como non vou dicir isto? Entón xa é unha forma de que queiras ver ese vídeo. E aínda que sí que é certo que había, sobre todo ao principio, seguimos tendo ese tipo de comentarios, pero sobre todo ao principio, había xente que o vía como algo negativo, porque, bueno, efectivamente destacamos a palabra que está maldita en vez de destacar a que está ben.
Entón, vou vos enseñar aquí, bueno, o que poña a carta, non, ahora mismo non importa moito. O que quero destacar son eses redondeles vermellos. Esta nena, un neno que me fixo esta carta, ao rematar de escribir, púxome, non digas gracias, pi, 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 di grazas, digo cho eu. Eu, cando vin en febreiro, cando foramos a ese colegio, fíxome tanta gracia o de pi, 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 porque digo, jolín, que está escribindo literalmente o chifre, do digo cho eu, fíxome moitísima gracia, pero creo que ten máis fondo, porque que me este escribindo eso significa que lle fai gracia, que lle parece divertido, que lle axuda a aprender palabras, aprendendo a que está mal, e, polo tanto, a sabendo entón como se di ben. Entón, pois, bueno, faime estar un pouco máis contenta, porque eu non critico que nos fagan comentarios de que o non digas é negativo, pero sí que nos pode deber un pouco, porque nós sempre facemos todo ca mellor intención do mundo, entón, pois, valoro que estes nenos, polo menos, o entendan polo lado que nós o queremos levar. E outro factor que destaco eu, seguindo a liña de chamadas de atención, pois, chamar a atención, pero xa ca propia comunicación, o sea, neste caso recae todo en min, eu teño que comunicar non só ca mensaxe que estou dicindo, sino comunico ca voz, comunico ca cara, co xestos, co corpo, por iso digo xo é tan louco a veces, porque, ademais de catar a atención ao principio do vídeo, temos que facer que a explicación sexa o máis levadeira posible. Non só para os nenos, a ver, a veces sí que nos enfocamos en que nos ve un público moi pequeno, pero creo que para todo o mundo en xeral, ahora nesta época de tanta rapidez e que non lemos un texto do principio ao final, nin vemos un vídeo do principio ao final, creo que é importante captar a atención durante todo o rato para que naide se valla neste caso, de ver o digo cho eu. Aquí, pois, tiña varias cartas que podía, tiña varias cartas candidatas a poñer aquí, que me dicían, digo cho, é moi divertido, non sei que, todo na liña de é moi divertido. Pero decidín escoller esta, que dice, falar galego mola. E eu pensando digo, eu nunca dixen literalmente nun vídeo falar galego mola, que eu recorde. Entón, que un neno me diga que falar galego mola, quero pensar que algo do que eu fago, co digo cho eu, fai que lle nazca ese sentimiento, o cual vai máis alá de que o digo cho eu sea divertido, senón que xa falar galego é divertido, falar galego mola. E seguindo nesta liña de cousas que están que poden estar así un pouco escondidas, tamén está o factor da naturalidade. O igual que eu nunca dixen que falar galego mola, eu tampouco dixen que eu son galego falante que me sinto cómoda falando galego. Pero, como, quem me conozca e quem non me conozca, só me conozca polos vídeos, creo que se vai dar conta de que sí, de que son galego falante. Entón, se me ven a min falando galego con toda a naturalidade, eles poden sentir que eles tamén poden, inta que viviran toda a vida nun espacio de castelán, pois que poden chegar a falar galego con toda a naturalidade e sen ningún problema. Entón, creo que a naturalidade tamén é moi importante. O toque de humor que decía antes, de sempre meterlle cousas pois, un pouco divertidas, que facelo ameno, aínda que sone cursi, pois amor, cariño, porque si de algo dou fé é que todos os que estamos metidos, non digo cho eu, lle poñemos todo o cariño do mundo a falar galego, ao proxecto en sí, a querer sempre facer cousas sorprendentes, vai con todo o cariño do mundo. Entón, vou ler en papel, porque vexo moi mal. A última carta. Dice este neno, grazas por ser unha gran inspiración para min. Desde que miro os teus vídeos, falo moito máis o galego e tamén coñezo máis palabras que antes escribei incorrectamente. Hai que hai tres cousas. Inspiración, que fala máis o galego, que me parece increíble. O sea, xa parece raro ver a nenos pequenos que xa desde pequeniños falen galego, entón, vaya regalo se me dice un neno que gracias a mí fala máis galego. E por último, pois que tamén mellora o galego, que corrixe as palabras incorrectas.
Creo que aquí, vamos, escollín estas cartas porque para min exemplifican estes tres factores dos que falaba. Como conclusión, creo que para chegar a que eles disfruten, a que a eles lles mole falar galego, a que eles o pasen ben vendo vídeos e falando galego, antes disfrutamos nós, antes creemos nós que falar galego mola, e antes poñemos en nós todo o cariño para transmitirlo a eles. Moitas gracias.